hoxe contamos con nós ca cantautora case máis recoñecida de Galiza, que estamos con María Xosé Silvar, máis coñecida como SES. Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Primeiro queríamos, bueno, como xa temos de costume, preguntarlle aos artistas galegos cos que falamos nestas entrevistas como verías ti, cal é a túa opinión e da túa visión sobre como está o panorama artístico galego actualmente. Velo mellor que anos atrás ou non? Eu creo que sí. Eu sempre digo mesmo, esa pregunta sempre resposta ao mesmo, que me parece moi ben todo o que hai, pero eu quero máis, non? Sí. Eu gustaríame que houvese máis. Non entro nin en mellor nin en peor, non? Sino máis. Encántame moitísimo o que hai cousas maravillosas desde Bellanca Costova até Xavier Díaz ou Guadi, pasando por todo polo medio, non? Pero aí non me gustaría que houvese máis. Igual que aparece Boyanca, non? Revolucionando todo, pois que de súpeto aparecesen outras cousas, non? Outras cousas novas. Sí, pois, bueno, iso viranos moi ben para o xogo de despois, xa te decatarás despois por qué. E comentábamos, Alicia Meiseu, antes a sorte que temos de pillarte porque estás xusto agora antes de irte a unha xira por Latinoamérica, na que non vas dar só concertos, sino que tamén clases de música popular galega, de percusión. Contanos un pouquiño como vai, de que vai exactamente. Bueno, pois vamos a ter unha xira por diferentes cidades do sul de Sudamérica, por Argentina, por Paraguai, por Uruguai, vamos a estar en diferentes cidades e vamos a hacer varias salas e varios teatros, varios festivais tamén, pero despois tamén vamos pasar tamén por algúns ciclos de faladoiros, non? Sobre temas moi interesantes, desde folclore, non? Até a muller dentro do mundo do folclore, até a muller dentro do mundo do folclore galego en particular, non? E a dar tamén alguna clase a tanto no taller primeiro que vamos a facer na Patagonia, que a mulleres tamboreras, non? Mulleres que tocan percusión, como en algún centro galego tamén. Xusto, e como se te ocurriu esta idea de incluir os talleres xusto en Latinoamérica cando esta presentación con esta xira por alá? É que en realidad é unha demanda que hai ali, non? Ali demandan moitísimo iso porque existe unha valorización absoluta, sobre todo da xente que é filla de galegos, neta de galegos ali, non? Que siguen bailando, siguen tocando, demandan isto. Non é que ti o ofrezas, senón que eles o demandan, non? Polo vivo que está, polo orgullo identitario que teñen, que moitas veces é desgraciadamente maior ali que aquí, non porque ali o haxe, senón porque aquí se está perdendo. Eso o dicer que sí, no? Que ademais eu o digo encantada porque uso unha docente vocacional total, a mí me gusta moito dar clases. Bueno, e xusto volver desta xira de Latinoamérica, presentas cando fai apenas un ano do teu novo disco outro novo. A que se debe tanta rapidez? Se o anterior ben iba de música popular, que nos vai a contar? Bueno, a rapidez é que debe ser que a min o que me gusta máis é facer discos, máis que outra cousa, que decir, máis que tocar, o directo gustame moito e eso, pero gustame moito facer discos, é dicir, facer música, non? Despois este disco o outro disco foi un disco que eu tiña moitas ganas de facer, porque é un disco homenaxeando as persoas que a mí me ensinaron a pensar, e que para min é moi importante, era moi importante facerles esa xustiza, pero en realidad nunca o sentín como un disco completamente meu, foi un disco que para mí foi moitísima responsabilidade, porque era facerme responsable, vala a redundancia, de temas moi importantes, pero non era un disco meu. Un disco meu é este, non? O sea, este disco novo é que é un disco no que xa repaso varios momentos compositivos da miña, desta última década. Sí, xa o comprobaremos cando saia, a ver que sorpresas nos depara. Xusto que falas de que a túa parte favorita é a de compoñer e crear a música. Xusto eu quería falar, pois, neste caso de Tempestades de Sal, que vemos que é unha canción que fíxose como un pouco himno de moitas manifestacións, moitas asociacións, incluso escoito en moitos 8 de marzo nas manifestacións, e quería saber en ti como viviches eso, como te sintes cando sabes que unha canción que creaches está tan arraigada?
Home, ese é o maior recoñecemento, o maior premio, o maior recoñecemento. Eu que non me gusta, nin me apunto nos premios, e máis asixo que se me retire das nominacións, porque non me gustan, me parecen todo moita prevaricación e tal. Eu só considero que o público, que a xente empatice cun tema teu, cun tema que ademais ti compuxetes porque crees absolutamente en que somos pobo, no? Pois que ese pobo do que formas parte o crea igual e o sinta igual, ostras, eso é o maior dos premios, é como eu visto o bo máis grande que pode ter unha canción, non? Que para min é o máis importante, xa te digo, independentemente de que eu respeto todas as formas de actuar a ese nivel, eu non nin celebro, nin acepto, nin contemplo outro premio que non sexa ese, e tamén, por suposto, que a xente que fai esforzos para pagar as entradas para vir aos meus concertos, porque o meu discurso obviamente non é un discurso subvencionado, non? Entón, Sí. Claro, a xente que pois fai un esforzo para pagar unha entrada, porque eu son consciente de que moitas delas son xente de clase traballadora que non estamos precisamente moi ben tratados neste momento, e entón esos son os meus premios, non? Para min é polo que sigo, en realidade, non? Senón non seguiría, eu non seguiría, creo, se non houvese ese feedback por parte da xente, se a xente non lle gustase. Falando das historias destas cancións, unha das cousas que máis chama a atención e que máis gusta dos teus concertos son as historias precisamente que contas antes de presentar unha canción ou de tocala. Todas as cancións teñen historia ou hai algunha así feita un pouco máis pois de emocións pero sin tanta historia? Moitas das miñas cancións son historias reais, moitas non son historias, son reflexións, non? Pero a práctica totalidade son cousas que me pasaron realmente, que sentín realmente en determinados momentos da miña vida. Eso sí, non todas contan historias, claro, é dicir, algunhas solo simplemente digo o que opino. Pero sí, eu penso que os meus temas poden gustar máis ou menos, pero hai moita carga de verdade, e eu creo que esa quizás é unha das cousas que fai que a xente empatice, que eu son humana, e que todas as persoas no fondo somos absolutamente o mesmo e experimentamos as mesmas sensacións. Entón, cando eu che conto triste que estaba nun momento determinado, non? Porque estou super enamorada e agora xa non estou, calquera cousa que eu conto así de xeito simpático porque hai que botarlle humor á vida, pois isto tamén o pasaste ti, ou pasarás, todo o mundo, non? Entón, os meus temas creo que non son pretenciosos, simplemente contan, non pretendo facer porque non creo que estexa chamada a facer a mellor canción do mundo, pero si unha canción de verdade, non? Que é super importante, non? Que as cancións sexan verdade. Eu creo que cando unha canción é verdade é unha boa canción. Eu creo que tamén que é cando se nota e cando máis pode interactuar co público. Agora, volvendo a retomar o tema do novo álbum, pois presentes Liberando as Arterias en Vigo, no Teatro Fundación, e querían, bueno, que estamos seguras que se vai encher, eso xa é xusto un símbolo de confianza no público. Porque é un teatro bastante grande, sí, con bastante capacidade, creo que é bastante valentes presentalo aí, entonces queríamos saber se eso era un símbolo de confianza no público ou se te sentías segura. Claro, a parte do público de Vigo é impresionante, eu flipo. Eu cando vou a Vigo flipo, tío. A veces sempre fago o mismo chiste podre, non? Que, hostia, é increíble, non? Incluso de Coruña, non? Pero, así de broma, pola realidade estúpida, pero en realidade sí que é certo, o público de Vigo é impresionante. Sí, esperamos, non sei se enchelo, pero desde logo o que non queremos pois é que sucediunos por sorte, que lle dou gracias a todo o mundo, tanto de Vigo como do resto dos sitios, que enchimos e que en algunha ocasión pois quedou xente por ver o concerto e non quería que fose neste caso. Ademais, na xira anterior escollín espazos pequenos adrede porque era unha xira que non quería facer en grandes espazos porque era moi íntima e non buscaba iso, buscaba outra xerar outro ambiente. Entón, claro, ante unha xira como esta na que ademais é un disco moi importante para mí porque é como se abrixe unha etapa nova, non? Síntome casi igual que cando saquei Cosino Destrozado, non? Que era aquele primeiro disco que eu producía. Entón este disco parece moi similar, é como si pasase de curso, non? E entón faime moita ilusión presentalo e que non quede ninguén fora, tampouco, non sei se o encheremos o gallá, e será maravilloso, pero, home, van bastantes entradas vendidas, polo tanto, supoño que facía falta ir a ese sitio, non?
Facía falta porque, quero decir, xa está, non sei, rondamos as 1000, entón. Vimos que dixeras que este CD pois iba a ser máis ses que nunca. É só dicirche que entón estamos todos esperando para escoitalo, vivilo e telo cando ti. Entonces creo que esta resposta do público pois é a maneira de que todos che damos as grazas por a música que creas. E bueno, ahora queríamos pasar a facerche Moitas gracias. un pequeno xogo de coñecemento de grupos galegos, entonces imosche poñer un par de segundiños dunha canción e a ver se eres capaz de decirnos que grupo é. Son cancións todas moi coñecidas, Veña, péjale. Somos da Galiza, somos, temos a terra e o mare, tamén temos os caciques que nos van máis que a roubar. Hostia, isto é hai pouco, non? Sí, relativamente, sí. Queres que chaleamos ou... No, se a letra coñezo, o que pasa que as voces... Bueno, se queres damos opcións. Veña, dame un par de opcións nesta, sí. Vale, pois mira, unha opción sería Guadi Galego. No, era por poñercho fácil. A outra opción podías sería... decir Ariana Grande tamén. A outra opción sería Abel Asainas. Claro, a ver as vainas, joder, claro. Sí. No, é que iba a decir xuro, pero non quería quedar mal. Porque me gustan un montón, entonces iba a quedar e decir, hostia, sabes por qué? Porque a voz, o ser todas, o non ser Jara, que canta soa, eso foi o que me despistou. Sabes? Porque cando canta ela soa é inconfundible, pero cantar todas xuntas despistoume, tía. Vale, pois que mal. Entón agora vamos facer un... Quería facer un completo, pero bueno, a ver, ven. Sí, pois agora vamos facer un pequeniño cambio. Nos lemos xa frase e despois, cando ti digas quen crees que é, poñemos o audio. Porque se non vas a acertar todas e así non ten gracia. Veña, vale. Eu caseime por un ano, por saber que vida era. E o ano vais acabando, solteiriña quen me dera. Ostras, o que pasa que esa canción é tradicional, pode ser moitísima xente, pode ser desde Tanxugueiras até Leilía, até calquera, é un pouco, é difícil, a esa per si que prefiro que me apoñas, porque é unha copla tradicional, non é de autor. A ver, pónnola aí, no, Carlos. Veña, vamos a poñer. Eu caseime por un ano, por saber que... Esas son Sabela Maneiro, Laia Maneiro e Aida Tarrío, Tanxugueiras. Moi ben, efectivamente. Correcto, vas na llama. Pois agora vamos... Xa, como digo os tres nomes, xa me vale polas opcións anteriores. Veño, pois ese é un punto e medio, xa. Vale, pois entón vamos a última. Diría así: xa non temos grupis, temos guerrilleiras, feministas convencidas e de clase obreira. Home, soy ZR, ¿no? No. Pero bueno, non ibas mal. Non temos grupis, temos guerrilleiras... Feministas convencidas e de clase obreira. Ah, ese son Flor do Toxo, ¿no? No, bueno, podías ter as opcións. Joder, me cago en la vida. A ver, Carlos, ponnos aí o audio. Xa non temos grupis, temos guerrilleiras, feministas convencidas e de clase obreira. O Heavy. Malandróveda, ¿no? Bueno, vamos decir xa a nosa solución. Estes son da Rúa, dende a súa canción de Liberando Mentes. Hostia, parece o Heavy, tío. Que xusto. Hostia, parece un montón o Heavy. Hostia, pues sí, son da Rúa, claro. Tamén os conoce. Sí, é que... O que pasa que eu escoito máis a ZR, a verdad. Teño que decir a verdad. Pero que eu... Tamén contamos con eles aquí. Tamén. Aunque son unha señora, entón as señoras... Son unha señora anterior ao hip hop, pero gústame, patito. No, a ZR tamén son coñecidos da Radio Escaparate, tamén contamos con eles este cuatrimestre, pero bueno, excepto... No, ademais que quero darlle desde aquí, o sea, non só os meus parabéns, sino... O sea, que me gusta un montón, de feito fomos ver aí nada ao Coliseo e comprei a entrada principalmente por eles, parabéns a eles. Tanto ZR como Sonda Roca e o traballo que están facendo a utilizar, por exemplo, o femenino universal, te aplaudo e agradezo como muller que cree na igualdade entre as persoas e felicito desde aquí por todo, polo traballo musical e tamén polo traballo social, tío, que son unha xeración que están facendo moitísimo máis do que fixo a miña. Pois, bueno, sodes unha xeración. Damosche o 3 de 3 porque dixaches os tres nomes das Tanxugueiras con apelidos e todo, e eso xa vale por todas. Non, bueno, porque dixen un montón de grupos que se nota que os conozo. Xusto. Claro, en realidad fixéchelo para que a xente fora coñecendo.
coñecendo máis e para iros escoitando, e pois dixo estes, como Boyanca, que eu son ultra fan de Boyanca. Pero como se chama? Pero que conste que o cantante de Son da Rúa, que non sei como se chama, parece un montón a Heavy, moitísimo. Sí, a Heavy de tranquila. Malandro. Así que é certo que a música non, pero a súa voz sí. Confiamos máis. Sí, de Boyanca tamén temos falado aquí noutra sección musical que temos en Radio Escaparate. Bueno, moitísimas gracias por atendernos hoxe, que a verdade que pasamos un rato moi agradable, fíxenos senos moi cortos. Podía durar unha hora. Sí, a verdade que sí, e sobre todo por nós tamén, porque a verdade é que somos as dúas moi fans. Bueno, era un pouco jová, creo que foi a que máis nos impactou as dúas. Queda feo decilo, sí. Pero é a que máis nerviosa nos puxo, que levamos aquí un rato dándolle casunllas á mesa, que pouco máis facemos un burato. No, por Dios, nada, para nada, todo o contrario, tío. Moi ben, fixestelo moi ben. Ademais, que o pasei super, pasei non moitísimo mellor que outros que cobran por facelo. Pois moitísimas gracias. No, a vos, que lo paje, moitísima sorte. Coñecereivos en Vigo, lojo. Pois sí, en Vigo, en Santiago, en donde sea, vémonos nos directos. Moitas grazas. Que vaya señal por Latinoamérica. Ya lo paje. Chao. Sair desgrados, son a poeta de aqueles aos que todos